Oxe, acercouse a Santiago todos os traballadores e traballadoras da Xunta Galega e moitos deles, a maioria deles, con maletas. Por que? A declaracións en mesa de negociación do propio director xeral da Función Pública que nos chegou a decir que, se non estábamos contentos porque gañábamos no noso país, en Galiza, que pediramos o traslado a outra comunidade autónoma. O que se ten que ir é él, e desde aquí pedimos o cese inmediato do señor director xeral de Xunta. A manifestación de hoxe, a razón dela é a rotura das negociacións en a volta atrás do pouco que se tiñamos acordado dos nosos puntos de reivindicación. En canto a esa reivindicación, recordar que basanse na discriminación que sufrimos os traballadores e traballadoras da Xustiza Galega en base, sobre todo, a 5 puntos. Diferencia no complemento autonómico transitorio que é competencia da Xunta de Galicia e somos a última comunidade en cantidad a cobrar. Desconto nas baixas. Temos que sufrir que, mentras nos descontan por estar de baixa por unha gripe, na mesma oficina, o suizo, o fiscal ou o secretario non lles desconta. Discriminación da consolidación das plazas de reforzo que actualmente hai en Galiza con máis de 3 anos de duración, que consideramos que xa son estruturais e non coyunturais. Volta atrás do plan de amortizacións que houbo desde o ano 2013 pola Xunta de Galicia, pois tamén o que se cumpla a máxima de a igual traballo, igual salario, co tema das institucións a corpo superior. Aquí está, aquí está.